Novo tirón de orellas da Comisión Europea a España polas concesións en liña de costa. Bruxelas emitiu un ditame no que apunta que prórrogas como a de Ence en Lourizán infrinxen a Directiva de Servizos de Europa. A norma recolle a obriga de abrir un procedemento de selección imparcial e transparente, algo que o goberno de Mariano Rajoy non realizou a hora de decidir ampliar a concesión a Pasteira para continuar na ría de Pontevedra. Que tal, saúdos? O alcalde de Pontevedra insiste en que a prórroga de Ence foi fraudulenta. De contado, imos con máis datos, antes titulares. A alcaldesa de Marín fai balance do que foi este 2024 para a xestión municipal. María Ramallo asegura que este foi un ano de poñer en marcha obras importantes para o municipio, como o arranxo das beirarrúas da Avenida de Ourense ou a intervención en Concepción Arenal. Ramallo destacou tamén os avances na construción do auditorio. A Garda Civil investiga un muradán no marco da Operación Amurar. Está relacionado coa banda criminal dedicada ao recrutamento de mulas económicas para estafas a través de internet. O operativo saldouse coa detención na Coruña dun total de 3 persoas. Meis avanza na implantación da compostaxe no municipio. Esta mañá inauguraron un novo centro de compostaxe comunitaria. Está situado no Mosteiro, nunha zona de edificios con moitos veciños. Trátase da terceira illa deste tipo que se crea no concello. O Nadal vívese dun xeito especial este ano nas rúas Nova e Albariño de Cambados. Os comerciantes da zona estaban molestos co concello pola escasa decoración para estas festas e decidiron decorar o grande os seus escaparates. Tamén puxeron distinta ambientación pola rúa. Unha medida de máis que, de ser un reclamo, supuxo tamén que o concello reaccionase, reforzando tamén a iluminación de Nadal na zona. A campaña de 2016 en redes sociais do Concello de Pontevedra Pringacoso foi a precursora do traballo que realiza a xornalista Cristina Fallarás. Así o asegurou ela mesma na visita que hoxe realizou á cidade para manter unha conversa con Carme Fouces, exconcelleira de Igualdade. Fallarás recolle testemuñas de violencia machista de mulleres anónimas que lle trasladan a través da súa conta de Instagram. Asuntos dos que imos falar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Novo tirón de orellas da Comisión Europea a España polas concesións en liña de costa. Bruxelas emitiu un ditame no que apunta que prórrogas como a de Ence en Lourizán infrinxen a Directiva de Servizos de Europa. A norma recolle a obriga de abrir un procedemento de selección imparcial e transparente, algo que o goberno de Mariano Rajoy non realizou a hora de decidir ampliar a concesión a Pasteira para continuar na ría de Pontevedra. Tras este comunicado, o goberno central ten un prazo de 2 meses para responder e tomar as medidas necesarias. De non facelo, o caso podería rematar no Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Dende o Concello de Pontevedra, o alcalde insiste en que a prórroga de Ence foi fraudulenta e un agravio comparativo para outras empresas, e asegurou que seguirán a usar todos os medios para recuperar a ría de Pontevedra, mesmo recorrer á Xustiza Europea unha vez esgotada a vía española. A ver, si nós hubiéramos feito unha contratación a dedo directamente, como se fixo no caso da prórroga de Ence, sin facer un expediente de contratación, probablemente estaríamos inhabilitados neste momento. Parece ser que hai xente que ten dereito de pernada e polo tanto hai un trato de favor, non? A unha empresa determinada que ten moitos moitos enlaces en certos sectores políticos, económicos e xudiciais, que fai que se adapte a legislación para os intereses dunha empresa, non? Pero eso non debería ser así, e eu teño confianza en que a verdade salga a luz algún día, non? Tamén se referiu á situación de Ence a alcaldesa de Marín, concello veciño da Pasteira. Para María Ramallo, se a factoría continúa instalada en Lourizán é porque pode, e insistiu en que se trata dunha realidade coa que hai que aprender a convivir, destacando a importancia de Ence no tecido económico da contorna. La dependencia que tiene el puerto de Marín con Ence es importante, y aquí en Marín sabemos lo que es tener una infraestructura, entre comillas, molesta,
Es decir, yo creo que efectivamente ENCE, supongo que si está ahí y no ha sido por ganas de que no esté, será porque puede a día de hoy, y los demás son cuestiones de oportunidad. Es decir, yo entiendo que puede ser muy criticada una prórroga en su momento, pero a lo mejor también no darla tampoco es nada fácil. Entonces, bueno, los trámites administrativos están ahí, es verdad que son susceptibles de recurso y esto terminará como, vamos, no me podría yo aventurar a decir cómo. Bueno, pois a alcaldesa de Marín facía hoxe balance do que foi este 2024 para a xestión municipal. María Ramallo asegura que este foi un ano de poñer en marcha obras importantes para o municipio, como o arranxo das beirarrúas da Avenida de Ourense ou a intervención en Concepción Arenal. Ramallo destacou tamén os avances na construción do auditorio. Segundo a rexedora, as novas instalacións poderían estar rematadas no verán de 2025. A piques de rematar o 2024, a alcaldesa de Marín fai balance da xestión municipal. Para María Ramallo foi un ano tranquilo e de estabilidade no seo do goberno, que remata cos orzamentos pro 2025 aprobados. Destacou os investimentos realizados, como a ampliación das beirarrúas da Avenida de Ourense ou a humanización da rúa Concepción Arenal. Justamente este año fue un año bastante revolucionado en Marín con respecto a las obras, ¿no? Que han coincidido en el tiempo siembras de proyectos que se habían hecho tanto en la Administración del Estado, en la Administración de la Xunta y la ejecución de los fondos que hace el Concello a través de los planes distintos de la Diputación, ¿no? Tamén se referiu Ramallo aos importantes avances rexistrados na obra do novo auditorio, que terá capacidade para 550 butacas. Actualmente están a analizarse a conexión eléctrica do edificio e a dotación de mobiliario. Os traballos avanzan, dixo a alcaldesa, segundo o previsto. Creemos que podríamos estar en condiciones el próximo verano de poder tener el edificio prácticamente terminado. Luego también hay que darle contenido, hay que darle actividad, hay que darle programación. Yo ya voy avanzando, no toda puede ser gratuita, pues, pero como en este auditorio y como en todos los auditorios del entorno, y por lo tanto, bueno, tenemos muchas ganas de tener un espacio. Na axenda do ano que ven están tamén a recuperación da dársena de Chalanas, que se dedicará a usos náutico-deportivos, e o impulso do carril bici polo litoral. Ademais, Ramallo asegurou que seguirán a estudar as posibilidades para construir un parque soterrado no centro de Marín, en concreto na contorna do Parque Guren. Buscar alguna posibilidad de aportar dinero, bien a través de alguna subvención, bien a través de alguna ayuda de la Xunta, bien buscando alguna que pueda aportar a los costes que cuesta hacer esa construcción. Nosotros, el estudio que tenemos es que resultaría, bueno, pues más o menos equilibrado hacer un parking, como ya lo planteamos en alguna ocasión, de 2 sótanos, con el arreglo de toda la urbanización de la parte de arriba, para que siga teniendo el fin que tiene el actual Parque Guren. Tamén previsiblemente pro 2025 quedará a celebración do acto oficial de nomeamento da princesa Leonor como filla predilecta de Marín. Non hai data fixada, aínda que podería celebrarse durante as festas do Carme, no mes de xullo. A Garda Civil investiga un muradán no marco da Operación Amurar. Está relacionado coa banda criminal dedicada ao recrutamento de mulas económicas para estafas a través de internet. O operativo saldouse coa detención na Coruña dun total de 3 persoas. 3 detidos, un deles un mozo de 23 anos e 4 máis investigados, entre os que se atoparía un muradán. Este é o balance da Operación Amurar, levada a cabo pola Garda Civil, que permitiu desartellar este grupo criminal, radicado na cidade da Coruña, dedicado a recrutar mulas económicas para estafas tecnolóxicas. A investigación levada a cabo polo equipo contra a ciberdelincuencia do Instituto Armado permitiu a detención desta banda, que se dedicaba a captar intermediarios para o branqueo de capitais procedentes de estafas tecnolóxicas. A operación policial iniciouse despois de ter coñecemento de varias denuncias realizadas en diferentes localidades españolas. Las mulas económicas son básicamente la fórmula en la que las organizaciones criminales blanquean el dinero procedente de los ilícitos penales. En el caso concreto de la operación Amurar, desarrollada en la provincia de La Coruña, se ha procedido a la detención de 3 personas que realizaban una captación activa de mulas económicas dentro de esta provincia. Su objetivo, que estas personas le facilitaran su documentación personal, con la cual, a cambio de una cantidad económica,
procedían a la apertura de distintas cuentas bancarias que posteriormente eran multiplicadas por los distintos bancos y a través de las cuales blanqueaban el dinero procedente de múltiples ilícitos penales, de estafas tecnológicas, entre ellos smishing bancarios, phishing bancarios y todas aquellas otras actividades relacionadas con los fraudes online. Segundo informaron fontes da propia Garda Civil, os implicados, os que lle constan antecedentes anteriores por cargos similares, impútanselle delitos de estafa, branqueo de capitais, falsidade documental e pertenza a grupo criminal. A operación segue aberta, centrándose agora en identificar os chanzos superiores da organización criminal, responsables materiais dos delitos de estafa tecnolóxica. Prohibido acceso a recintos deportivos o presunto autor da agresión contra o avó do árbitro do partido de balonmán Sanxenxo Rasoeiro da Liga Cadete Feminina. A Comisión Galega de Control da Violencia decidiu hoxe tomar esta medida cautelar. O órgano iniciou a instrucción dun procedemento sancionador por unha infracción moi grave que leva aparelladas sancións económicas de entre 60.000 e 650.000 euros. Tamén pode conlevar desenvolver traballos sociais no ámbito deportivo. Dende a Xunta explican que no día de hoxe entrou nos xulgados a denuncia da Garda Civil por estes feitos que se produciron en Sanxenxo o pasado domingo. En canto ás medidas tomadas pola Federación Galega de Balonmán, na reunión celebrada cos clubs galegos e co Comité Técnico de Árbitros, decidiron que os partidos autonómicos se disputen a porta pechada ata o 18 de xaneiro de 2025. Deste xeito, buscan sensibilizar da importancia de erradicar a violencia no deporte. Pola súa banda, a vítima da agresión, un home de 68 anos, permanece ingresado na unidade de cuidados intensivos do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Seguimos con outros asuntos de actualidade. A Consellería de Sanidade licitará nas vindeiras semanas a redacción do proxecto do novo Centro de Saúde de Meis. A previsión da Xunta é telo acabado e aprobado no 2025 para que as obras poidan comezar no 2026. Esta mañá a alcaldesa de Meis celebraba a noticia, lembrando que chega 2 anos máis tarde do que prometera a propia Consellería de Sanidade. Vai con 2 anos de retraso, pero realmente é unha boa nova, unha moi boa nova e positiva para este concello e que ten detrás moito traballo. O traballo consisteu en escritos, xuntanzas, solicitude de reunións, pois en todo caso presionar, que é o que ten que facer unha administración como é o Concello de Meis, o que decía xa mañán a través das redes sociais, non, que a verdade nos sentimos, pois a verdade satisfeitos, non, inda que vaya con retraso, pero que a nosa loita non vai a cesar, porque a loita fundamental que temos desde o Goberno de Meis é ter facultativos, non? E esa é unha loita constante. Pois seguimos en Meis porque o municipio avanza na implantación da compostaxe. Esta mañá inauguraron un novo centro de compostaxe comunitaria. Está situado no Mosteiro, nunha zona de edificios con moitos veciños. Trátase da terceira illa deste tipo que se crea no municipio. As outras dúas están situadas no campo da Feira e no Colexio do Mosteiro. Este último é un dos que mellor funciona en toda a comarca. Paso a paso, o Concello de Meis segue avanzando na súa aposta pola compostaxe. Esta mañá inauguraron o terceiro composteiro comunitario do municipio. Cando nos chegamos ao Concello, no ano 2019, Meis non contaba con absolutamente ningún composteiro comunitario e hoxe aquí, en esta rúa, estamos inaugurando o terceiro e isto, é o resultado dunha aposta deste goberno, deste Concello, pola compostaxe, por tratar de sacar o orgánico do contenedor verde. A nova illa de compostaxe está situada no Mosteiro, nunha zona de bloques de vivendas. A isto hai que sumar o reparto de composteiros individuais entre a veciñanza non só desta zona, senón que de todo o municipio. Nós o que facemos é facelo por parroquias. Facemos unha charla en cada parroquia, ali se chegan os veciños e ou ben levan o composteiro xa así mesmo día ou desde o Concello yo achegamos. De feito, hai xente que mellor non pode acudir ás charlas e lle acudimos ao domicilio. É dicir, é unha labor de traballo constante que facemos tanto desde o Concello como desde o mestre composteiro e o que tratamos, é de mellorar. Este novo centro de compostaxe comunitaria súmase aos xa instalados no campo da Feira do Mosteiro no propio Colexio do Mosteiro. Este último é un dos que mellor funciona en toda a comarca. Ese funciona impresionantemente ben, de feito é un dos composteiros con máis achegas de todos os que teño. Unha colaboración co colexio espectacular e son moitos kilos de lixo que non teñen que viaxar por media Galicia para ser xestionados, sino se xestionan aí, xa non saen do centro. Ademais, con este novo reparto de composteiros individuais, calcúlase que o 25% da poboación de Meis conta xa con este servizo na casa, co obxectivo de seguir avanzando ata chegar a todos os fogares. Boiro celebrará este sábado a terceira gala da Cultura Solidaria. Coñecemos máis detalles logo da publicidade.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira critica a negativa da Xunta a construir escolas infantís públicas. Denuncian que o goberno galego devolverá máis de 20 millóns de fondos europeos para este fin, a pesar da necesidade de moitos municipios que non dispoñen xa de prazas públicas para nenos de 0 a 3 anos. Nos últimos meses, o Concello de Ribeira reuniuse coa comunidade educativa do municipio para analizar as súas principais inquedanzas e necesidades. Unha das máis destacadas será a de contar cunha nova escola infantil pública, xa que actualmente hai lista de agarda na municipal. Necesitamos unha segunda escola pública por parte da Xunta, comprometeronse a facela nas eleccións e agora vemos que incumpren ese compromiso. Pero o que é máis sangrante é que non queren cumplir con ese compromiso por mero partidismo, para facerlle dano á poboación de Ribeira, porque estamos sabendo que agora mesmo van a ter que devolver 22 millóns de euros pola negativa a construir escolas infantís públicas. Ademais, a construción dunha nova escola demandan á Xunta que asuma a xestión da gardería municipal, que supón un custo de máis de medio millón de euros anuais ao Concello. O Concello de Ribeira lle demandaba no pleno de setembro a construción dunha nova escola infantil pública no Concello de Ribeira e ademais que asumira a escola infantil pública municipal da que Ribeira está facendo o maior parte da financiación, non? Quero lembrar que o Concello de Ribeira gasta cada ano, ou inviste, mellor dito, cada ano 550.000 euros na escola infantil municipal, que temos a teigada de rapaces e de rapazas, que non hai sitio para máis. E tamén en Ribeira o PP sai o paso do anuncio que fixo o Concello sobre as negociacións con Portos para o traslado dos redeiros a Lonxabella. A voceira popular di que tan só existe un ofrecemento para solicitalo, pero nega que se iniciasen as conversas co organismo dependente de Mar. O Partido Popular de Ribeira considera sorprendente que o goberno local presuma dunha negociación inexistente con respecto ao traslado dos redeiros á Lonxabella. Dende logo non deixa de ser sorprendente que o concelleiro do Mar de Ribeira salga en prensa a todo titular dicindo que está negociando activamente con Portos de Galicia o traslado das redeiras e redeiros da zona onde están pegados ás chabolas a Lonxabella. Dende logo, me parece que ese é o nivel de xestión, é o nivel de negociación que coñece este Executivo, unha vez máis, deixa o nivel moi baixo, valga a redundancia. Eu creo que para que unha entidade e outra negocien activamente, terán que sentarse e falar e tratar un tema e chegar a un acordo. A voceira dos populares apunta que o concelleiro do Mar limitouse a facer chegar a Portos un ofrecemento da Asociación de Empresarios promovido durante a pasada legislatura para que os redeiros puideran trasladarse a Lonxabella e liberar a actual esplanada que ocupan para prazas de estacionamento. O señor Abraldes deixou en Portos de Galicia unha folla da Asociación de Empresarios de Ribeira, nin sequera unha intención ou un ofrecemento por parte do Concello de Ribeira, repito, un ofrecemento da Asociación de Empresarios de Ribeira, que tamén anteriormente a propia asociación tiña presentado pola plataforma de Portos de Galicia, na que efectivamente, facendo alusión a unha iniciativa xa do goberno de Manolo Ruiz, onde se falou daquel posible traslado en tantas ocasións dos redeiros a Lonxabella e que esa zona puidese quedar para aparcamento, nos gusta que o señor Abraldes copie e reitere as iniciativas que xa foran propostas no pasado para este goberno. A mellora dos accesos do polígono de Rianxo, que favorece ademais a conexión entre as parroquias de Asados e Taragoña, xa é unha realidade. A delegada territorial da Xunta supervisou o resultado desta obra que supuxo un investimento de 70.000 euros. A delegada territorial da Xunta na Coruña desprazouse esta mañá ata Rianxo para supervisar as melloras nos accesos que se veñen de acometer no Parque Empresarial de Té. A Consellería de Economía e Industria destinou máis de 70.000 euros para o acondicionamento deste viario que favorece a conexión entre as parroquias de Taragoña e Asados. A axuda concedida ao Concello de Rianxo en torno aos 73.000 euros para facer un acondicionamento, neste caso para unir dúas parroquias, a parroquia de Asados e a parroquia de Taragoña, que nos acceden ao polígono empresarial. Son unhas estradas que facilitan en certa medida que os traballadores e traballadoras que veñen a estes polígonos podan acercarse de maneira máis segura e sobre todo que nos poñen no mapa a este parque empresarial e sobre todo conectalo con as entidades poboacionais.
Ademais da renovación do firme, procedeuse á sustitución da rede de pluviais e o Concello xa traballa nunha segunda fase para ampliar tamén a liña de saneamento. Neste sentido, o alcalde agradeceu a colaboración da Administración Autonómica para cometer esta e outras obras, como as enmarcadas no Plan de Camiños Rurais ou no Plan de Envelecemento do Litoral. Esta actuación, efectivamente, permítenos levar a cabo esta mellora con esa achega tan importante da Xunta como outras que tivemos recentemente, non? Pois falábamos aí un pouco que tamén nestes días estamos executando con máis ou menos cunha achega de alrededor de 50.000 euros o as actuacións enmarcadas no Plan de Camiños Rurais, Plan Mellora de Camiños Rurais este ano. Recentemente levamos a cabo tamén unha serie de actuacións que se marcan dentro das axudas de envelecemento do litoral, prácticamente tamén 40 cada unha, alrededor de 80.000 euros en total, é dicir, levamos a cabo durante todo este ano un esforzo de inversor por parte do Concello moi importante, un nivel de execución de obras tamén moi elevado, pero que é posible, por suposto, coa achega que outras administracións fan, neste caso coa achega que fai a Xunta de Galicia a través das distintas líneas de subvención. Aquí imos presentando proxectiños como este que van permitindo mellorar as nosas infraestructuras pouquiño a pouco. Xunto co mellora dos accesos no polígono Rianxeiro, a delegada indicou que nesta anualidade se executaron tamén reformas nos parques empresariais de Boiro e Noia que ascenderon aos 200.000 euros. O Plan Integrado de Emprego promovido polo Concello de Ribeira avanza coa posta en marcha do proceso de captación de participantes. Vai dirixido a persoas inscritas como demandantes de emprego non só de Ribeira, senón tamén dos municipios da Pobra, Boiro, Rianxo e Porto do Son. Para dar a coñecer esta oportunidade formativa laboral da que se beneficiarán un cento de alumnos, organizáronse unha serie de charlas informativas. A primeira terá lugar este mércores ás 10 da mañá no Centro de Interpretación do Castro de Baroña, en Porto do Son. O xoves día 19, á mesma hora, desenvolverase outra na Casa da Mocidade da Pobra. A adega Terra de Asorei no Concello de Meis vai reforzar a súa aposta polo enoturismo. Este é un dos obxectivos que se marca esta empresa de carácter familiar de cara ao ano 2025. Segundo explican os seus responsables, o traballo irá dirixido a preparar a adega para consolidar este proxecto, mellorando tanto as instalacións como as propostas que deseñan para os seus visitantes. Todo da man da súa aposta pola elaboración de viños de calidade no marco da denominación de orixe Rías Baixas. Para a adega meisina Terra de Asorei, o 2024 foi un bo ano. Os viños desta nada xa están evolucionando na adega, pero hai grandes expectativas en canto aos resultados. Seguindo a tónica xeral da denominación de orixe Rías Baixas, houbo menos cantidade de uva, pero dunha calidade sobresaínte. Hai menos uva, pero a uva albariña chegou en seu máximo esplendor a adega. As cepas nos deron unhas uvas de moi boa calidad e iso é máis importante que a cantidade. Eu creo que vamos a ter un viño dun bo grado, menor acidez e un viño máis aromático. E tamén un viño que nos permite que as adegas poidamos elaborar pois eses viños especiais, esas elaboracións especiais, esos viños de garda, esos escumosos, esos viños que poden hasta pasar por un bocoi de madeira e manter esa personalidade típica da uva albariña. Cara a elaboración destes viños especiais dirixe esta adega de capital familiar gran parte do seu esforzo. Entre eles, o seu escumoso, escollido por segundo ano consecutivo como o mellor de Galicia. O escumoso nos está dando grandes alegrías en recoñecemento tanto en premios como no mercado, en recoñecementos internacionais, dentro de unhas cantidades modestas, pero xa estamos falando de miles de botellas. Pois estamos notando que sí está aumentando tanto o Brut como o Brut Natura de Terra de Asorei e a máis a ser reconocido como 2 anos consecutivos como o mellor escumoso de Galicia, pois nos notamos que está aumentando a súa demanda, o seu interés e tamén o seu recoñecemento por xente que sabe que o Brut do Albariño chegou para quedarse. Non todo é albariño en Terra de Asorei. A adega traballa dende hai tempo na recuperación dunha variedade autóctona do Val do Salnés, o espadeiro, un traballo que atende a aposta polo medio ambiente e polo respecto á biodiversidade de Terra de Asorei. É unha uva que fai 100 anos era maioritaria no Val do Salnés e hoxe apenas existe 1%. Bueno, eu creo que o espadeiro
non é para competir en cantidad, pero sí para demostrar que no Salnés tamén respetamos a biodiversidade, coidamos o medio ambiente e, sobre todo, recuperamos unha caste como é o espadeiro que se estaba casi desaparecendo, pois ese viño, esa uva espadeira, que é unha uva señeira, nos permite facer un viño tinto elegante, moderno, con moita personalidade, con moito salnés. De cara ao 2025, o seu proxecto de vinificación seguirá centrando gran parte dos seus esforzos, pero esta adega meixina márcase outro obxectivo. Segundo Durán, a intención é avanzar no seu proxecto de enoturismo, abrindo aínda máis as portas da adega ás visitas. A nosa adega vai estar máis aberta a ser visitada, a que aquí veñan a xente a probar os nosos viños, a que realizar catas. Temos un proxecto de enoturismo que creo que cara ao verán, cara ao mes de xullo vai estar desenvolto e vai a ser para nós un reto e tamén unha oportunidade de mostrar dunha forma transparente e coas portas abertas a toda a xente que queira vir a Adegas Terra da Xorei a catar os nosos viños, que aquí os vamos a recibir con as instalacións que están preparadas dignamente para que poidan disfrutar e gozar dun momento de cata de albariño e de estar vivindo o que é unha experiencia do rural do século XXI. Mentres agardan a chegada do ano que ven, traballan para despedir este 2024 por todo o alto, mergullados na campaña de Nadal. Un momento álxido nas vendas, no que moitos escollen os viños de Terra da Xorei para agasallar. A campaña de 2016 en redes sociais do Concello de Pontevedra Pringacoso foi a precursora do traballo que realiza a xornalista Cristina Fallarás. Así o asegurou ela mesma na visita que fixo hoxe á cidade para manter unha conversa con Carme Fouces, exconcelleira de Igualdade. Fallarás recolle testemuñas de violencia machista que mulleres anónimas lle trasladan a través da súa conta de Instagram. Precisamente unha destas mensaxes rematou coa dimisión do político de Sumar, Íñigo Errejón. Xunto a Fouces falaron sobre espazos seguros de denuncia de violencia sexual. No 2016, a Concellería de Igualdade do Concello de Pontevedra, encabezada pola nacionalista Carme Fouces, lanzaba en redes unha campaña para dar visibilidade ao acoso e a violencia machista entre a rapazada. Nacía o cancelo Primacoso, que agora a xornalista Cristina Fallarás sinala como precursor do seu propio traballo. Que el 17 se lanza o eclosiona el Me Too y en el 18 yo lanzo Cuéntalo. Pero este era el modelo y es un modelo que sigue funcionando. Para mí tenía un segundo paso, que era dar voz a las mujeres que no pueden hablar desde su propia cuenta, que no pueden sencillamente poner un hashtag, porque, ¿verdad?, si tu marido te muele a palos, mejor que no digas desde tu cuenta mi marido me muele a palos, porque igual cuando llegas a casa te parte la cabeza. Fallarás recolle no seu perfil de Instagram testemuños sobre acosos e violencias machistas de mulleres anónimas. Algunhas destas mensaxes provocaron o escándalo que rematou coa dimisión do político de Sumar, Íñigo Errejón. Hoxe a xornalista sentou en Pontevedra para falar con Fouces sobre espazos seguros de denuncia de violencia sexual. O acoso quizás sexa o que máis encaixe co que hoxe acontece grazas a que as redes sociais pasaron a ser un instrumento moi importante. No seu momento, cando fixemos Pringacoso, aínda non tiñan ese impacto. O hashtag que estaba pensado, verdad, Isma, para que funcionara en todos os idiomas. Por eso non se chamaba primeiro acoso, ni primer acoso, sino que fixemos o hashtag un pouco para que fora o máis internacional posible. E, bueno, creo que fixemos aí un traballiño que foi abrindo portas, foi abrindo camiño e foi abrindo un pouco o que hoxe estamos aquí. Precisamente un espazo seguro de denuncia é o que busca ofrecer Cristina Fallarás a través do seu perfil de Instagram, creando unha memoria colectiva da violencia sexual. De repente, miles de mujeres nos hemos puesto a narrar la violencia sexual recibida, y esa violencia sexual no había sido narrada antes, pero sobre todo, desde luego, no había sido narrada con nuestros propios testimonios y en nuestras propias voces. ¿Qué pasa? Que el hecho de que esté narrada de manera anónima por lo pronto protege a las mujeres, pero genera
genera unos cambios, un desasosiego social por parte de los varones y de las instituciones que no generaron los hashtags anteriores. Es decir, de repente me encuentro que hay una avalancha de protestas y una avalancha de amenazas, algunas de ellas amenazas de muerte contra mi persona, porque les molesta que la víctima no ponga el cuerpo. Fallarás recompilou algunhas destas testemunhas do libro No publiques mi nombre. Todos os beneficios destinaránse a unha asociación sen ánimo de lucro que traballa na divulgación e no apoio ás mulleres que relatan as súas experiencias no eido da violencia machista. O Nadal vívese dun xeito especial este ano nas rúas Nova e Albariño, en Cambados. Os comerciantes da zona, molestos co Concello pola escasa decoración para estas festas, decidiron decorar o grande os seus escaparates. Tamén puxeron distinta ambientación pola rúa. Unha medida, ademais, que de ser un reclamo, supuxo tamén que o Concello reaccionase reforzando a iluminación de Nadal na zona. Os comerciantes das rúas Albariño e Nova, en Cambados, saben que con pouco pódese facer moito. Para este Nadal decidiron decorar dun xeito especial os seus escaparates para crear máis ambientación. Detrás de todo isto está Mar, responsable deste establecemento, que comezou a facer bastóns de Nadal con rolos de cartón das telas que vende. Xuntámonos como 4 ou 5 e a raíz foronse animando. Nos fixemos os bastóns grandes cos tubos dos texidos e dimos tubos a todos que quixeran facer os seus bastóns. E logo a xente colleu fixo comprou bastonciños para colocar nas guirnaldas, cada un aportou como quixo. Os comerciantes da zona tomaron esta medida logo de sentirse abandonados o ano pasado polo Concello pola escasa decoración de Nadal e en previsión de que este ano ia pasar o mesmo, pero o impacto da súa iniciativa deu resultado e este ano o Concello tamén reforzou a iluminación da zona. De feito, ano pasado o alumeado puxeron o 28 de diciembre, o sea que non ten moito sentido. E xo, bueno, pois se eles non fan nada, pois temos que facernos algo. Este ano xa se portaron un pouco mellor. Unha vez que nos puxamos a colocar todo este rollo, que se correu o rumor de que íamos facer algo, pois que puxera un pouco máis de alumeado que o ano pasado. De feito, na Rúa Nova está moito máis bonita que o ano pasado, estaba bastante triste. Nesta iniciativa están a participar de momento 5 tendas, un xeito din de atraer a clientela. As vendas non sei se animan ou non, pero que sí que lle gusta moito a xente, se ven e dixe, incluso te chaman a propósito, xente de fora que nos vendemos online e tamén nos chaman, dicir que bonita está a fachada, xente que ven adentro igual, ou mandan un mensaxe por privado, dicen, mar encantou a fachada, claro, foi algo distinto ao que tínhamos feito hasta o momento, entonces fíxose máis llamativo. Tal está sendo a repercusión que xa pensan en repetir esta campaña no vindeiro Nadal. Unha tradición casi seguro. Aí vamos, non xa temos pensado. Logo que se queira asumir, como dixen antes, ao carro, benvido sea. Nós temos a nosa iniciativa pola xente que empezamos con todo isto, a raíz dai empezaremos a arrancar e a ver que sai. Pois de momento gozamos deste Nadal con estes bastóns á espera de que cheguen as festas do ano que ven para ver con que nos sorprenden os comerciantes das rúas Albariño e Nova de Cambados. E Boiro celebrará este sábado a terceira gala da Cultura Solidaria organizada por Decuncas en colaboración con Cáritas, Cruz Vermella e o grupo de voluntariado xuvenil Turbina. Dará comezo ás 5 da tarde na Praza de Galicia e contará con diversas actuacións, entre elas a dun dúo da Escola de Música de Boiro, o grupo Vértigo, DJ Geno, Decuncas, Elizabeth Lustres e DJ Matrek. Aínda que a entrada vai ser de balde, dende a organización fan un chamamento á solidariedade, posto que durante o festival farase unha recollida de alimentos e produtos de hixiene que irán destinados a Cáritas e a Cruz Vermella. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas redes sociais da tele. De contado, nova edición do programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.